por que estamos hoxe aquí con este libro, porque podría ser que non estivéramos, Durante o camiño destes 8 anos, desde que anunciou outra editora que iba a salir isto no ano 2015 xa, non? Foi no 15 ou 16. Eu creo que no 15, empezamos a traballar a finais do 15. A Feira do Libro de Buenos Aires xa foi o making of isto. Exactamente. A A do 16. do 16, sí. Claro, pasou de todo. Ata unha pandemia de 2 anos, polo medio, todo tipo de historias. Claro, había xente que por aí que me viña e me dice: Manel, iso non o vas a acabar na puta vida. Eu te decía, perdón, na maldita vida. Na porca miseria da vida. Eu decía, tal, eu a meu ritmo. A presión era moita. Logo tiña Xavier tamén, que de canto en vez me chamaba e dicía: Ore, Manel, rematarás o libro antes de que morra, mira que xa teño unha idade. E eu, bueno, Xavier e tal. E con este cachondeo, de aquí para lá, estivemos así como 7 anos e pico, ata que saiu o libro. Non quere dicir que eu estivera traballando 7 anos de seguido no libro, que fago demasiadas cousas, dedicolle moito tempo tamén a outra xente, porque teño a editora, como sabedes, Demo, e aí se invirte moito tempo. Entón, que pasa? Que eu son dos que vai sempre axudando a sacar proxectos a todo o mundo, facendo cousas, pero o teu proxecto final está aí aparcado. E vai máis lento. E dices, isto como é o meu, ninguén me vai a protestar. Hagas Alcalá. Pero que tampouco protestaba, o sea, que primeira conclusión, traballar con Xavier é unha ledicia. Primeiro, porque creo que hai pouca xente que poda presumir de que traballa, cando vai a adaptar unha obra literaria, de que poda presumir de que está traballando co escritor ou a escritora do libro, porque moitas veces a xente colle libros para adaptar de xente que está morta. Eu teño a sorte de ter aquí un escritor moi prolífico, que leva moitísimos libros publicados en Galicia, fantásticos ademais, eu todos os que lín me engancharon, e este en concreto non o lera. Non o lera. A primeira vez que falei con Xavier, dixe, mira, eu o libro non o lín, apetece de lelo e logo falamos. Tiven que decir que sí, nada máis lelo, porque de verdade que a nosa cinza, a novela, é un libro que engancha desde o primeiro tempo, porque estamos acontecendo cousas seguido, e todas as cousas que acontecen teñen unha carga emocional brutal, que aínda que non viviras na época na que se desenvolve, que é durante a dictadura, sobre todo nos anos máis potentes da dictadura, da represión, que estamos falando dos anos 50-60, non? Cando parecía que o franquismo non iba a acabar nunca máis, xa, que era algo que era imposible de bater. Porque xa se intentara de moitos xeitos, desde o final da Guerra Civil, era xa como casi imposible, non? Combatir esa dictadura. Ainda que sempre houve focos de resistencia, verdade? Pero era difícil. E claro, aínda que non viviras esa época, sí que atopas na historia, eu atopei moitas conexións tamén coa miña época, que somos os chavales eu son dos chavales dos anos 70, dos nacidos nos anos 70, estamos falando aí da época de transición, non? Te crias na transición. Bueno, pois eu durante a transición, e iso pasa na Idade Media, na dictadura, na transición. Se che gusta unha rapaza, te pones Pinocho. Se pode dicir Pinocho cos nenos diante, non? Sí. Bueno, eso, ou se che gusta alguén, tal, te pos cachondo. Fumas os teus primeiros cigarros, bebes as túas primeiras birras e viños. O despertar a vida, a xuventude, non? Todo ese proceso de medrar, de ser neno a ser adolescente, que é un proceso terrible nas cabezas dos nenos e das nenas, non? Porque se revoluciona todo, non? De repente vas contra o mundo. É un pouco o que pasa aquí cos personaxes da cinza. Entón, esa conexión con esa rebeldía juvenil, con ese ir contra a corrente... Contra os profes. Contra os profes, vale? Corresponde. E non o único, aquí temos casos de bullying, que está agora tan de moda o bullying, sempre houbo. Hai moitas cousas, conflitos sociais, que pasaban naquela época, pasan tamén agora, non? Incluso hai cousas que cando lees a obra dices, ostras, pero isto, hai esteas da cinza que son un escándalo, ou eran no seu momento, poden seguir sendo agora, non? Non vamos a facer spoiler. Entón, a mí enganchoume moitísimo a novela, decidín facela, e ese proceso de 8 anos que eu estive traballando no libro, xa vos digo que non foron de seguido. Igual, que ten de bo traballar tantos anos en unha novela gráfica, que era outro que vos quería contar eu. Pois que tes unha visión distinta que se te ventilas todos os 6 meses. Eu tive o tempo, aparte eso, a sorte de traballar con Xavier paralelamente, documentarme moito a nivel histórico de como era o mundo naquela época, tomar decisiones, como por exemplo que a obra tiña que ser en branco e negro, porque eu son incapaz de ver a ditadura a cor. Que para mí é unha metáfora visual, a ditadura para mí é branco e negro, o cine desa época, as fotos, todo, a prensa, todo en branco e negro. Que cor? Me decía alguén outro día, bueno, igual a cor,
Digo, pues píntale do que lores, tío, aí veres. Métele unhas acuarelas, a mí, se o queres a cores, píntalas. Un procesamento como das películas esas que ves en Netflix. Exactamente. Da Guerra Mundial a cores. Exactamente, os documentais, pois que o faga quen quera. Eu, xa vos digo, vexo esta época en branco e negro, porque incluso cando vexo fotos familiares dos meus pais, que teñen dos anos 60 e tal, que é a súa época tamén, eu vexo o seu mundo en branco e negro, resulta-me difícil velo a cor, non? E por outro lado, creo que era tamén unha metáfora deses 40 anos grises, non? Que tivo a historia de España e tal. Entón, eso foi unha decisión, e a outra foi facelo a man. Facelo a man. Por que? Porque tamén me parecía que escala de grises, traballar con augadas de tintas e tal, branco e negro, e ademais que esa man, por un lado me permitía desconectar do ordenador, que últimamente andamos todo o día, toda a noite, sales do ordenador e tedes unha serie de Netflix, logo WhatsApp dos colegas, logo non sei que, e estás todo o día diante unha pantalla. Entón foi tamén unha terapia traballar no libro de Xavier, porque era, me collo a novela, o guión que ten os técnicos, todos os materiais, me pecho nunha zona do meu estudio onde non hai ordenadores, que eu lle chamo a cápsula. É unha zona onde só hai cousas para pintar, debuxar, lápices, papel, e non hai ordenadores. Un podcast de radio como moito, mentras estás ali, sabes? Para mí serviu un pouco de terapia, porque durante estes 8 anos, a nivel personal, tamén tiven que pasar varios momentos bastante complicados, por avatares da vida, e, bueno, traballar nesto era como un pouquiño, estás ali, desconectas do mundo, e estás traballando no teu, e logo a sorte de Xavier Alcalá que vos decía, pois, bueno, eu, se non tivera a sorte de traballar con o autor da novela, en moitas das escenas do cómic, non me atrevería a meterme coas licencias que me metín, porque eran licencias co consentimento do autor. Quero decir, ides a topar os que listes o libro, que na novela gráfica hai escenas que non están na novela de Xavier, pero todo consentido por él. Bueno, porque fan de ponte, ou de aumento. O que fixeches foi meterlle a lupa do home que pensa en gráfico, e eu pensaba en textual, e claro, hai cousas que para quen escribe, que en debuxa, teño moita máis forza para meter nos ollos, sí. Ademais, hai algunha escena, con cuidado, que xa fomos acusados de pornografía coa novela por unha APA de Tui, e nese momento Carlos Casares, que era un home de negocios, chamoume para felicitarme, porque dixo, agora cando imos vender. É así. E este meteu, bueno, cousas que, en fin, bueno, os rapaces agora xa está coa pornografía infantil. Bueno, non nos vamos a meter neses temas, en calquera caso, hai algunhas escenas, claro, eu fixen varios roteiros por todas os lugares onde acontece a historia. Xavier, vamos a Praia de Madalena, en Cabanas, no Concello de Cabanas, vamos a Ferrol, percorrimos moito, bueno, vamos ás tertulias. Vamos ao bar do tío de Juan Luis, que está ali. Ah, vale. Ese. Juan Luis. Que quedou cos discos. Quedou cos discos dos guatequis. Claro, bueno, pois eses guatequis están moi ben representados aí, no? De Cabanas, Pero bueno, que él me contaba anécdotas que non estaban no libro. Aquí é onde aconteceu o de tal e eu, Xavier, pero isto que me estás contando non está na novela. Va, pero é todo, da época, claro, son as vivencias da época, non sei que. E digo, joder, pues podemos meterlo na novela gráfica, e non era unha escena novela en papel, porque realmente, el cando escribiu con certo ton autobiográfico moitas das cousas que hai na súa novela, deixou outras fora, porque ninguén mete unha vida completa nunha novela de 300 páxinas. Metes unha selección de anécdotas, pero eso non quere dicir que haxa outra que el ten, que a mí me contaba, que decía, esta hai que metela. Entón, ten ese plus, non? O Cinza. A novela gráfica ten ese plus de levar algunhas cousiñas que non están na novela de Xavier e algúns detalliños que, bueno, xa iredes descubrindo. E un pouco máis, que vos podo dicir, que a merquedes, que a leades, que a recomendedes a todo o mundo. E máis, agora xa vou a falar como editor. Eu vos recomendo mercar de 3 en 3 ou así. Claro, non, pero vos vou a dicir por qué. Porque, mira, agora estamos en Nadal. E estás co rollo que te regalo a fulanita, o meu primo non sei que. Cinza para todos. Non, que de un plumazo quedas ben con todo o mundo. Claro, porque isto a partir de 14 anos en adiante quedas ben con todo Dios. Estupendo. E logo estamos aquí os seniors, que aquí estamos uns cantos seniors, claro, xa valeu pos fillos, no meu caso,
para a miña neta máis bella, que foi a de roteiro que seguimos en Ferrol porque o fixeron no instituto dela. Mira, se estivésemos en tempos normais, eu xa podía ser bisavó. E xa poderían empezar os meus bisnetos a ler isto desde pequeniño, non sabe? Para que, e isto que é, mamá? Que Xavier, mira, agora quería que descontraste un pouquiño, porque creo que tes un plan e unha segunda parte algo por aí. Bueno, sí. En cabeza, que eso é... Antes quero vos... Da novela, non do cómic. Eu non sei se podo tirar o tono normais. Oístes, agora... Agora tócame a min o peloteo. Bueno, vale. Vamos a ver se nos entendemos. Quero contaros unha historia que é realidades das que pasan na vida. Ben, por razóns do meu traballo, dos meus movimentos, múltiples razóns que teñen algo de literario, o que eu me enganchaba, coñecín e tratei un ser extraordinario, incomún, probablemente non estou seguro, o autor a nivel mundial ao que máis reproducións en audiovisual fixeron das súas obras, que era Jorge Amado. Jorge Amado chegou a ser tan famoso que hai unha novela del que é Tieta do Agreste, que a unha vila, poñemos o exemplo, imaginemos como aquí na Coruña a Pardo Bazán, chamoulle Marineda, pois el chamoulle de outra maneira. E cando este home xa era o que era, que non cabía en sí o pobriño, viñeron os do Concello a pedirlle permiso para poderlle cambiar o nome á vila e poñerlle a vila da novela. Un home que, como vos digo, era inmensamente popular polas películas, por exemplo, Gabriela Carago Canela, con aquela muller esplendorosa, a Sonia Braga, e con Marcelo Mastroianni facendo ali de Sirio, tolo pola morena e tal. Bueno, todo o mundo miraba aquelo e dime o vello, eu nunca gostei que ningunha película, ningunha versión de televisión lle acabara de gustar e tal. Pero o que máis o amolara de todo é que os da produtora dese peliculón que se estendeu polo mundo tanto, empezaron a alargar que o vello, que xa andaba, temos aquí un urólogo, xa andaba o pobre nunhas condicións, empezaron a dicir que era o amante da Sonia Braga. Vai o vello, dime que non lle importara moito, non lle importaría moito, mas só a coñecí o día da estreia, cando estrearon a película foi a primeira vez que veo a Sonia Braga. Ben, ele estaba moi cabreado con todo o que lle fixeron. Eu aquí neste caso teño que darlle a volta ao... Por que? Porque un tipo artista, si os escritores, non os determinados poetas ou poetisas, que por aí, escritores normais, se somos pura vaidade, estes do debuxo non é que sexan vaidade, é que son a vaidade en forma de debuxo, porque se poñen a parir entre eles, entón, que el consentise que, por exemplo, lle diga eu, pero como me vas poñer, atende Juan Luis, como me vas poñer o carteiro dali de San Martiño con gorra e uniforme, era o señor Campos que levaba a fruta, o cigarro ali dándolle, eso se sabía que era carteiro porque levaba un carteirón de carallo que puña correos e telégrafos. Claro, esa é a sorte. Teño que usar o carteiro. Entón eu vou carteiros desa época, busco uniformes de carteiros anos 50-60 e vou a iso e tal, e me dices a ver, este era carteiro da aldea, este uniforme... Era moi non tiña os cartos nin por zapatos. Era muiñeiro e tiña un feixe de fillos de carai e tiña unha tenda. Unha tenda que tiña ali argolas para amarrar as bestas e tal, e eso sí que me gustaba moito a min de pequeno, levaba unhas pizzas nos pantalóns, a min eso das pizzas dos pantalóns, o que vou. Entón, este me deixou que eu lle pintase, xa o veredes, cando vexades o carteiro, ese carteiro pinteillo eu, e este en vez de dicir, esta é unha merda, que... Como lle vou decir? Un puto escritor, perdón, como lle vou conseguir? Non, foi consentindo, e non foi eso só, porque foron máis os detalles de Ferrol, de como eran as hortas que había no medio da Praza de España, que manda truco. Pero a ver, Xavier, vamos a ver, aquí entramos a nun debate.
hai que deixarse asesorar pola xente que sabe. Isto, por lo digo así, se hai algún por aí que este empezando na profesión e tal, hai que deixarse asesorar. A veces lle das consellos e desde un punto de vista práctico a xente que logo non o siguen e dices, joder, pois metiches a zoca. Pero como non me vou a deixar asesorar por unha... Estou facendo un cómic dunha época que eu non vivín. E estou coa persona que o viviu en persona e me está contando. O carteiro é... Bueno, pois digo che que hai xente que igual le dices que o carteiro tal, e o deixan como estaba, e non xo cambian. Eu non che digo que non, porque eu vin casos deses. Porque non, porque eu o debuxo así. Bueno, aí te verás. Pero eu creo que é importantísimo deixarse asesorar. E máis con xente como Xavier, que é un libro aberto. E para min traballar con el foi, pero vamos, brutal. Por outra cousa que aquí temos que discutir, que estamos nun templo do cómic. Neste momento, o cómic tomou unha inclinación, despois de tantos cómics sobre espantos, seres horrendos, con achadas atómicas e todo iso, de repente entramos nunha etapa de cómic realista. O do outro día, o agasallo que me fixeron, eso é dinamita para os pollos, total, porque é un cómic realista, brutal, minucioso. Ben, entón, que vamos facer? Se queremos representar unha época como aquela, que temos que facer? Non meter a zoca. Pero, primeiro, hai que documentarse, e segundo, se tes, ou temos neste caso a sorte, de que estás falando non cun escritor que pensou unha novela de historia de 3 séculos, senón unha historia vivida, teste que ater a realidade. E entón eso, pois, máis ou menos penso que saiu ben nesta historia. Esta historia, ben, só vos dou así, uns flashes. No ano 72, eu vivía con Juan Luis Sardá e entón estábamos nun piso onde pois pasou unha cousa moi rara unha noite, que era que eu me marchaba a Lisboa co meus 600 e tiña maleta preparada, pero entón os compañeiros me dixeron que como ia marchar sen pagar unhas roldas e tal, non? Entón fomos a un sitio que chamaban El Tirol, onde daba unha cousa que se chamaba un gallo, e o gallo era algo así con unha mestura de anís con coñao por aí, non? Entón fomos ali, tomamos uns gallos, e cando chegamos de volta ao piso, ocorreuselles a estes señores, os meus queridos compañeiros, pois seguila de alguma maneira. E era un segundo piso, e facía unha esquina, e entón empezaron a facer isto, que isto nin o imaginades os que non o coñecedes nada máis que os vellos. Sereno! E metíase para dentro. E sentíase, voi! Pom, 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 pom. E soaban as chaves e tal. Oi, pero coño, de onde me están llamando? Tal. E o sereno veu unha lechera que te chamaban dos grises, que era un coche branco e tal. Eu agarrei a maleta, saín todo serio pola porta, tal, metina nos 600 e me larguei. E aparecín cos ollos abertos en Maqueda, provincia de Toledo, cando eu vivía a Lisboa. Por que conto isto? Porque agora, dos informantes, agora queremos escribir non a nosa cinza bis, pero algo parecido, que é continuar desde que o rapaz se vai do instituto, cando se vai a estudar a Madrid, e xa aquelo toma outros caracteres que, por certo, vos non pensedes que agora son moi malos, eran moi malos os meus alumnos, porque aos xoves tal, e despois o venres, cando lles daba clase de electrónica, ali pola mañá estaban todos os eso non era. Entón, eso sería o remate, o darlle a forma final, porque os maiores temos a obriga de contar que foi o que pasou, e como dicía Carlos Casares, hai dúas maneiras de facelo, en modo ensaio
moi seriamente, moi precisamente, como fan os historiadores, citando en cada momento o que pasou detalladamente, ou hai outra maneira de contar que novelando, pero novelando de maneira que non se perda nunca a verosimilitude. E ademais, porque hai outro elemento a meter neste novo ambiente en que entrou o cómic. Vou non contar con outro exemplo. Unha vez en Santiago de Chile, eu fui unha historia que teña que ver como proceso de datos, procesamente de datos, historias desas, pero era dentro dun congreso, no que se falaba moito de documentación. E coñecín ali unha señora de apelido Regueira, polo tanto xa se ve de onde era a procedencia da Universidade de Buenos Aires, que era a responsable dun departamento que se dedicaba a extraer da novelística a realidade histórica que non pasara polas mans dos historiadores, porque normalmente os que escribimos en ton realista entrevistamos, se podemos, os que viviron esas realidades, e non todas esas realidades que pasaron polas mans dos historiadores. E remato dicíndoos que é famoso o caso dun alcalde de Ferrol de apelido Suárez que, como aquí hai xente que traballa a escritura, pois que era moi maliño, vale? Era moi maliño porque non pasara polos cursos de escritura do gran Villar Pinto. Era un señoriño pois que escribía como podía, pero o seu pai e o seu avó estaban na batalla de Trafalgar. Entón, hai unha novela, pero que conta aquel sinistro bestial e tal. Din por aí, e a min gustaríame, e aquí hai un gran profesor de literatura que igual sabe por onde vamos tiros e que por suposto sabe quen era Suárez, din que hai un señor o que Valle Inclán non lle quería moito, que lle chamaba El Garbancero, que foi o que escribiu todo o que houbo que escribir sobre novela histórica na literatura española. E din que este xa lera o de Suárez. Pero a cousa non acaba aquí, porque máis próximo a nós, e a quen debemos un dito que Ferrol nos fecit, don Gonzalo, sei que tamén lera a historia de Suárez. E iso, o que ese home conta, se lles escapou aos historiadores, porque os historiadores non se puxeron, como se puxo Suárez, que o tiña moi fácil, a entrevistar os sobrevivintes da batalla de Trafalgar. O historiador moderno, o que trata da historia inmediata, ten a obriga de entrar en materia, e digo polos que queredes en algún momento facer novela gráfica. Hai moitísimo que contar entrevistando xente que aínda ten na memoria que é o que aconteceu e que debe pasar a documento. Todos somos seres fabuladores, todos vivimos e todos temos dereito a contar. E punto. Temos aquí o bestseller nestes momentos da Editorial Galaxia, connosco, que acaba de... vou facer propaganda. Vale, pero non moita, porque este é o espacio de Demo Editorial. Non, pero non che fai a competencia. Pero te podes facer un cómic. É por dar guerra, xa sabes, que eu ando a dar guerra. Que escribiu unhas memorias moi bonitas sobre un taxi verde, un concerto, non sei que, porque o que me interesa é contar o que aconteceu. Dito isto, o que mande o jefe. Mira, non, só decir unha cousa máis, sobre todo isto que estás contando, que é importantísimo. Eu non podería ter retratado moitas cousas que aparecen aquí se non fora por ese asesoramento, porque sí que é certo, ti podes facer unha historia de ambientación histórica e tes documentación fotográfica, textos e de todos por aí a barrer,
pero se estás con alguén que viviu ese momento, ou que o coñece da primeira man, o que dice, entrevistar a xente e tal, é importante. Por exemplo, aquí no cómic hai unha escena que é trascendental, que transcorre nun lugar de Ferrol, que está na Malata, que xa non existe, que está aquí nesta Begre Class. Páxina que a lámina que vos levades aí de agasallo. Isto é a Peninsular Maderera. Eu volvínme tolo, ao final conseguín 2 fotos, porque Xavier me describía o sitio, eu andaba buscando as fotos e dicía, isto ten que verse tal cal como era. Tal cal como era. Era a nosa referencia. Claro, era un lugar, pero espectacular e tal. E se non chego a ter as conversas que tiven con Xavier, probablemente eu tería medio inventado ese lugar según as descripción. Sí. Unha fábrica de madeira e tal. Pero se realmente podes ir directamente, sabes, ás orixes, a xénese e aos lugares, é que eso é imbatible, sabes? Estás recuperando o lugar real onde acontece a historia tal e como se vive unha realidade como a conta Xavier na súa novela. Entón, eu creo que a ese nivel, traballar así, con ese nivel de asesoramento e de pulcritude, ao final fai que digas, bueno, pues mereceu a pena o resultado, porque máis que non se pode ser. Non estamos ata último, onde podes inventar, non está inventado, sabes? Está documentado. Iso realmente, Xavier, e isto sinto decirlo así, aos lectores e as lectoras vai dar igual. O que queren é meterse na atmósfera, sentir as emocións que sinten as personaxes e os personaxes, pero sí que é certo que se alguén que viviu esa época lee o libro va a decir, cuidado. Non, pero que a sensación de verosimilitude sempre a tes que dar, incluso cando te estás dirixindo a xente que non o puido vivir para ilustrala sobre como foi a vida. É así de sinxelo, para que ademais compare. Aí contase, por exemplo, unha cousa que os pequenos aquí podedes flipar, que é cando chegou a televisión. O que di o pai do rapaz. Non nos chegaba co nodo, con Franco todo o santo día, agora está en esta nerda aquí para ver máis Franco todo o día. Esa foi a reacción da xente cabreada. Porque non chegou a televisión como en Inglaterra, aquí poñemos calquera cousa, non? Que non se chega co nodo. Propaganda total, absoluta, do réxime, claro. Sí, sí. Logo outro factor que hai, bueno, esa rematamos con isto, pero outro factor que me gustou moito traballar, e iso xa me tocou a firme a min, porque eu estudei sempre en escolas de curas. Bueno, non de Xa sei por onde ves. de frades. E o peso que tiña a religión dentro do réxime do nacionalcatolicismo, e tal. E iso está, o sea, o personaxe Xoan, o protagonista da novela, É unha víctima. leva unha lousa, unha víctima total. E moita xente, a día de hoxe, que xa é maior e pasou iso, non conseguiu pasar ese umbral, quedaron aí, sabes, tocados psicolóxicamente, porque iso era moi forte, e todo iso está moi ben retratado na... A pobre da miña mãe, xa ela estaba absolutamente convencida de que eu só tiña un lugar no futuro, que era o inferno. Pobriña, con cosán. É que a veces está no inferno, verdade? Acabou editando con Demo Editorial. Polle cabeza. É un pecador, Xavier, Bueno, antes de rematar, xa podemos dedicar uns tal, quero ter un xesto que é importante co teu irmán Alfredo. Xavier está facéndose aquí un esforzo, está con nós. O seu irmán foi o día de Noiteboa. A semana pasada, Alfredo, un gran arquitecto que traballou moi ben en Ferrol, o sea que eu quería darlle un aplauso. Non chegou a ler a cinza, ti querías que a lera a versión en cómic. E temos a culpa ti e eu. Sí, máis eu que a ti. Non, por ir tarde a Ferrol. Xa. Por ir a fume de caros. Chegamos aí media hora antes, o Alfredo chegaba a ver... Bueno, por Alfredo Alcalá. Sí, señor. Por un tío E por vos, grazo. Ahora,